Se hoxe podemos disfrutar en Galicia dunha autonomía e dunha democracia, é gracias á labor de personalidades como Castelao, pero tamén de personalidades da xente do común, que mantiveron vivo ese soño en tempos bastante máis escuros que este e dende terras moi afastadas moitas veces do seu fogar. Hoxe, responsabilidade de todos e de todas manter esta vontade viva e fortalecida, que non se esqueza o seu valor, que non nos sexa a ningún de nós indiferente.